Estamos facendo, como dixemos, unha campaña de proximidade, buscando apoio á alternativa do Bloque Nacionalista Galego, neste caso dos pontevedreses e pontevedresas, no marco dunha precampaña electoral para o 20N. Non? Nos decimos que somos a alternativa útil para este país, somos a única alternativa en Galiza as políticas de Partido Popular e Partido Socialista, políticas equivocadas, políticas fracasadas que cada día máis se revelan como un auténtico desastre. Non? Neste marco estamos asistindo a unha situación no noso país, na Galiza, donde non só é que aumente o paro en maior proporción que no resto do Estado, o peche de industrias, e agora, despois de entregar todos e cada un dos sectores productivos, dende o leito naval, pois as políticas practicadas dende a Xunta e o Goberno Central nos levan á liquidación do sistema financeiro galego. Esa é a realidade. E nós, o Bloque Nacionalista Galego, pois afirma que sempre temos dúas posibilidades, non? Ou dar por bo que sucede, resignarse pensando que ningunha outra cousa é posible facer, ou, desde logo, poñerse en pé, estar dispostos a combatir esa política, impulsar políticas diferentes, totalmente diferentes, a que en este momento se practican polo Goberno Central e da Xunta, e xa que nos referimos ao tema financeiro, de pouco valerá seguir lallándose da desaparición, por exemplo, da Caixa, e en lugar deso, o BNG, como sabedes, está propoñendo que se tome algunha medida de verdad mínimamente serio. E en concreto, pois que a Xunta de Galiza, con cartos públicos, por suposto, porque os do FROP son públicos, se faga co 51% dese novo banco que se creou e cando menos controle esa nova entidade e permita que, en fin, sirva para desenvolver a nosa economía. Por tanto, en resumo, o 20N, dende logo, hai que optar por máis do mesmo. Xa sabemos o que significa máis do mesmo, a política que vai a impulsar o señor Rajoy, xa sabemos cal é a mesma que está impulsando Núñez Feijóo neste país, con estes resultados absolutamente catastróficos, e polo tanto a solución non vai a vir pola aplicación de políticas máis á dereita das de dereita que se están facendo. A solución ten que vir do cambio de políticas, da alternativa, de políticas diferentes, e nós, o Bloque Nacionalista Galego, pois estamos dispostos a enfrontar este desastre de políticas e camiñar en dirección de mellorar a situación pola única vía posible. Non?